Desde a plataforma cidadá Que Volten a Casa queremos mostrar a nosa preocupación pola situación de detención e incomunicación prolongada de 4 cidadáns e cidadás galegas. O réxime de incomunicación que se aplica nas detencións por legislación antiterrorista é unha práctica na que as persoas detidas perden absolutamente todos os seus direitos. Non poden ver o seu abogado ou abogada, non teñen direito a unha chamada, non teñen direito a se comunicar con ninguén durante un máximo de 5 días. E a pesar de todo isto, a prensa non dubida en sinalalos como culpables, a pesar de que nin o Estado, a pesar de que nin Eduardo, nin Teto, nin Cata, nin Jesi viron ainda a un xuíz. Coa confusión criada pola imprensa empresarial, fomos sabendo aos poucos e de mala maneira o número de persoas detidas. Observamos a criminalización anticipada, a falta absoluta de presunción de inocencia e a desvergonza da TVG de ronda con a policía entrando no recinto privado de casas familiares, onde nen sequera moran xa os detidos, sen inmutarse ante a resistencia destes a seren gravados. Mentres tanto, con moito menos aparato gráfico e como se iso non tivese importancia, aparece nos mesmos medios o incremento das cifras de desemprego. Galiza, a comunidade onde máis subiu o desemprego rexistrado en novembro. A metade da mocidade do noso país está sen traballo, quase a outra metade con traballos precarios, cá ou na emigración. Unha parte moi importante resignadas á dependencia dos pais, unha parte das nais resignadas á dependencia dos fillos. E semella que esta situación está normalizada, que non é nova de interese para os medios empresariais. No nome da crise, que parece non ter responsables, vaise estendendo a resignación, o tedio, a falta de ilusión na sociedade. Teto, Eduardo, Jéssica e Cata, traballadoras precarias. As imaxes con que os medios tentan difamarvos non fan outra cousa que engrandecervos. Comunican dignidade, cabreo ante a situación que vos obrigan a viver, alegría incluso ante a solidariedade dos compañeiros, e sabendo que tendes por diante, días de incomunicación, incertidume diante dos medios que a policía vai utilizar nos interrogatorios, probable prisión, onde? A centros de kilómetros da casa, da terra. E as mulleres nen as ensinaron, elas que tamén están aí, silenciadas como sempre, como as compañeiras de, mas erguendo con orgullo o puño das mulleres deste pobo, e resistindo, non sabemos o que, nos calabouzos secretos a incomunicación. As 4 detidas esta semana e os 4 presos independentistas querémonos na casa. Este é o comunicado, hoxe habría que falar de 2 presos máis. Xa non son 4, xa son 6 os que están lá. Pero o comunicado é non.